Víctor de Aldama acusa o presidente do goberno de encabezar unha banda criminal. O comisionista di que levou ao Ministerio de Transportes mochilas cheas de cartos en efectivo procedentes de constructoras. Que tal? Moi boas tardes. Acaba de rematar arestora esa declaración do comisionista Víctor de Aldama no Tribunal Supremo. Prolongouse durante 4 horas e media e o máis chamativo, como dicimos, é que apunta ao presidente do goberno como o coñecedor da corrupción. Si hay una jerarquía en este caso, y que yo obviamente estoy en la banda organizada criminal, el señor presidente del gobierno, Pedro Sánchez, está en el escalafón 1. A folga dos médicos couse esta mañá na sesión de control ao goberno. O PP e o PNV reclaman a Pedro Sánchez que asuma persoalmente a negociación para poder desbloquear o conflito. Hoxe decaen as medidas dos alugueiros tras fracasar onte na votación do Congreso. Careceron dos apoios de socios como Junts e PNV. Alfonso Rueda cree que Galicia sae prexudicada pola debilidade do goberno. Unha legislatura ingobernable, donde os socios de goberno e os que os apoian, que en teoría deberían colaborar todos a unha, o que fan é chantaxearse e traicionarse a última hora. En Lugo deteñen por unha presunta violación un home de 27 anos. Pasou a disposición xudicial e tras escoitalo deixaron en liberdade aínda que cunha orde de afastamento. A vítima ten 18 anos. E en Pontevedra tentan aclarar as circunstancias en que morreu un mozo de 18 anos que rescataron do río e que tiña golpes por todo o seu corpo. Cando o sacaron da auga aínda estaba vivo, pero acabou morrendo no hospital. Así, fíxense, van a ver como quedou unha estrada en Quiroga despois das treboadas donte. O firme cedeu. 4 aldeas quedaron sen unha vía de acceso. A prioridade agora é levantar un paso pros veciños. Patti Smith é a galardoada este ano co Premio Princesa de Asturias das Artes. A cantante, compositora e escritora estadounidense recibe o galardón aos seus 79 anos e despois de 50 de carreira. Deportes, noite espectacular de fútbol a que se viviu en París. 9 goles se marcaron na ida da semifinal da Champions entre o Paris Saint-Germain e o Bayern de Múnich. O equipo de Luis Enrique terá que ir a Alemanha cun gol de vantaxe. PSG 5, Bayern 4. Ollo porque temos unha tarde outra vez de treboadas con avisos nas provincias de Pontevedra, Ourense, tamén en Lugo. Hai probabilidade de chuvascos que poden vir acompañados de graínzo. As temperaturas baixan. Acaba de rematar a extensa declaración do comisionista Víctor de Aldama no xuízo do caso das máscaras. Di que levaba cartos das constructoras en sobres ata o Ministerio de Transportes cando eran 50 ou 60.000 euros e que os levaba en mochilas cando esa cantidade era superior de ata 250.000 euros. Y solamente llevaba la mochila cuando llevaba dinero en cantidades importantes al Ministerio. Siempre le he preguntado a Koldo que si esto lo sabía el presidente y me ha dicho que el presidente todo lo que hacíamos lo tenía claro y lo sabía. Pois acabamos de escoitalo. Aldama sinala directamente a Pedro Sánchez como responsable dun sistema de financiamento ilegal do Partido Socialista a través de comisións a constructoras as que lle adxudicaban obras a cambio de pagos en efectivo. Tocaba escoitar os actores principais. Aldama o primeiro en saír á escena, un relato cargado de detalles. Coñeceu a Koldo primeiro e foi este quen lle presentou ao ministro no 2018. En el mes de agosto. Desde ese momento a relación foi medrando día a día ata coñecer a Sánchez nun meeting. Lo que me dice es: muchas gracias por todo, sé perfectamente lo que estás haciendo. E a él sorprendeulle a confianza que xa tiña con Koldo. As mordidas apareceron meses despois. Para la financiación del partido. Primeiro di que lle exixiron un pago de 10.000 euros ao mes, todo en efectivo. Es algo simbólico. Pero despois a cousa foi a máis. Si llevaba entre 50 y 60.000 euros, lo llevaba en un sobre. Si llevaba cantidades más altas, como he llegado a llevar alguna vez, hasta 250.000 euros, lo llevaba en la mochila. Levaba os cartos ao ministerio, pero tamén á casa do exministro. Directamente lo guardaba en un cajón.
e detallou de onde saía todo ese efectivo. Entregaban las constructoras que se habían adjudicado las licitaciones. Pero tamén cal era o seu destino. Que parte de ese dinero iba para la financiación del Partido Socialista. ¿Vale? Y a lo que yo siempre le he preguntado a Koldo que si esto lo sabía el presidente y me ha dicho que el presidente todo lo que hacíamos lo tenía claro y lo sabía. Chegou un momento no que xa non era posible conseguir tanto efectivo e mesmo o ían buscar fora de España. Y por eso se hizo en Dominicana. A relación con Koldo torceuse tras os problemas con Jessica e mesmo chegaron as mans. Y se va de la oficina con la cara partida. O medo de Aldama ía en aumento. Yo he visto al señor Ábalos llevar señoritas en el coche oficial. A sesión continúa e nas próximas horas coñeceremos a versión de Koldo que esta mañá semellaba estar sorprendido con algunhas das revelacións do empresario. 10.000 euros al mes. Tamén había hoxe sesión do xuízo do caso Kitchen no que se investiga unha operación parapolicial presuntamente organizada dende o Ministerio do Interior durante o goberno de Mariano Rajoy. O principal investigador da trama Gürtel afirma que a policía espiou a Bárcenas sen autorización xudicial. Comunica una sesión de información de con una serie de dígitos y cuando yo lo abro lo que obtengo es la corroboración de que había una operación policial sin contar con autorización judicial sobre Luis Bárcenas y su entorno. Eso es la constatación que tengo yo en mi ordenador. Estes casos de corrupción centraron hoxe o tirapuxa entre o presidente do goberno e o líder da oposición. Cuando por desgracia sufrimos casos de corrupción, nosotros actuamos con total contundencia frente a lo que hace el Partido Popular. El juicio Ábalos es un juicio a su gobierno. Solo por eso no merecería estar usted sentado allí. Nesa sesión de control ao goberno tamén se falou da folga dos médicos que levan 10 meses convocando paros. PP e PNV pídenlle a Pedro Sánchez que tome as rendas da negociación. O PNV aínda lle durou enfado por esta montaxe que publicou o PSOE vasco. Suspenderon unha reunión que tiñan con eles e o presidente do goberno avísanlle. Si además del fondo no cuidamos las formas y no nos respetamos los unos a los otros. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente. Por supuesto que quiero compañía y además buena compañía, como la del Partido Nacionalista Vasco. Pero non lles abonda con boas palabras, piden feitos, por exemplo, que Sánchez acabe coa folga de médicos. Resuelva ya los motivos de esta huelga. E o mesmo lle pide o PP. ¿Por qué usted y la ministra desprecian tanto a los médicos? ¿Qué le han pedido? Dado que su ministra es incapaz de gestionar nada, que se reúna usted con ellos. ¿Se va a reunir o no? Este gobierno recuperó la universalidad de la sanidad pública, que es lo que ustedes quieren quebrar con sus acuerdos con Vox. No se puede legislar contra los médicos al mismo tiempo que se defiende a la sanidad pública. Lo que están haciendo los gobiernos autonómicos del Partido Popular, aupados también por Vox, es engordar las listas de espera de la sanidad pública para hacer negocio a la sanidad privada. En os corredores, a ministra de Sanidade metía leña no lume criticando os convocantes. Algunos sindicatos médicos que están perfectamente alineados con la derecha, con una mano acuerdo ni con la otra rompen. Os médicos levan xa 10 meses de paros. Dende Galicia, o presidente da Xunta denuncia que os enfrontamentos entre Sánchez e os seus socios rematan afectando aos cidadáns. Unha legislatura ingobernable donde os socios de goberno e os que os apoian, que en teoría deberían colaborar todos a unha, o que fan é chantaxearse, traicionarse a última hora, desdecirse, intentar deixar en ridículo o seu teórico aliado, e o malo é que ao final que o pagamos somos os españois e, polo tanto, os galegos. Estamos xa na conta atrás, a menos de 2 meses, para que se celebren oposicións de educación en Galicia. Arrancan o 20 de xuño e hai case 16.000 aspirantes para 1.600 prazas, é dicir, 10 por cada praza. As probas vanse desenvolver en 60 centros educativos de 15 localidades e por vez primeira os interinos non teñen a obriga de presentarse. Nuria.
E por iso, Marta, descendeu un pouco o número de inscritos no proceso deste ano e aumentan tamén levemente as posibilidades de facerse cunha desas ansiadas prazas fixas. Quedan por diante 2 meses para seguir estudando antes desa data, do 20 de xuño. Os exames faránse en centros educativos como este, 60 sedes en 15 localidades galegas por toda a xeografía do país. A maioría, é certo, están nas cidades, pero tamén en outras localidades máis pequenas como Valga, Silleda ou Rábade. O anuncio das sedes este ano faise cun mes de antelación sobre a data habitual para facilitar a propia loxística dos opositores. Se teñen unha cita médica, teñen en conta que segue a folga de médicos en toda España. Hoxe pararon en Galicia o 18% dos facultativos, segundo os datos que facilita a Consellería. O seu titular, Antonio Gómez Caamaño, acusa o Ministerio de inmobilismo e pide a intervención do presidente do Goberno. Creo que pasa esa pantalla da ministra de Sanidade, que está outra cousa, e falarse o reclamar no Goberno Central, ao presidente do Goberno, Pedro Sánchez, que tome medidas para intentar solucionar esta desfeita que tanto dano está facendo a sanidade de todo o país. Na Embaixada de Gambia en Madrid, onte vivíanse momentos de tensión. Un grupo de inmigrantes tentou saltar por riba da reixa tras horas facendo cola para poder obter o certificado de vulnerabilidade, que é unha das vías que teñen para acceder ao proceso de regularización express. A Policía Nacional evitou que entraran no edificio diplomático. Istoutras son imaxes do material de oficina que acaba de recibir a Comisaría de Policía de Ferrol. Dende o sindicato Jupol denuncian que este material está usado con deficiencias que non lles permite exercer o seu traballo. Chove sobre mollado porque hai uns meses recibiran unha partida de cascos e escudos que aseguran non reunían as condicións de seguridade necesarias. Por vez primeira, a Xustiza recoñece o cóbado de tenista como enfermidade profesional para as caixeiras dun supermercado. Noelia levaba 27 anos pasando artigos pola caixa nun supermercado de Arteixo. Escoitámala. Hemos pedidos de packs de cerveza que hai nas que coller así, que non entran na bolsa. Teñen que ir así directamente na caixa. Eso de que as caixeiras non collemos peso. A sentenza de Noelia aínda non é firme, pero sí que abre a porta ao recoñecemento dunha lesión que o tribunal relaciona coa actividade laboral. Mariola. Sí, Noelia tivo que coller unha baixa laboral ao comprobar que o seu brazo non respondía no momento de realizar un pedido na caixa. Tras dun primeiro fallo en contra, o Tribunal Superior de Xustiza recoñece agora que a doenza forma parte de riscos laborais propios do seu posto e fala dunha posible discriminación por sexo, xa que o cadro de enfermidades profesionais non inclúe as caixeiras, unha ocupación maioritariamente feminina. O recoñecemento como enfermidade profesional implica máis dereitos económicos e laborais para os afectados. Hoxe a patronal puxolle cifras ao absentismo laboral, 33.000 millóns de euros. Di a COE que iso é o que custa a repartir entre Estado e empresas. O presidente da patronal pídelles aos sindicatos que senten negociar un acordo. Echamos mucho de menos que los sindicatos no estén en la línea de ver qué es lo que tenemos que hacer para mejorar este tema. El gran problema, el gran drama que tenemos en estos momentos en España. A mesma idea é a que defende a Cámara de Comercio da Coruña, que di que o absentismo provoca un aumento de custes nas pequenas e medianas empresas e unha sobrecarga de traballo no resto dos traballadores. O presidente de Iberdrola culpa do apagamento eléctrico de hai un ano á rede eléctrica. Ignacio Sánchez Galán considera que o incidente foi resultado dunha mala xestión do ente que xestiona a rede. A compañía prevé uns beneficios récord de máis de 6.700 millóns de euros este ano. Nace o Foro Galego do Litoral, forman parte del as empresas, expertos e a Xunta, co obxectivo de recuperar edificios abandonados e de coidar a paisaxe en Galicia Mar.
O obxectivo é que todos os sectores económicos e sociais estean implicados na xestión dos máis de 2.500 kilómetros de costa galega, un litoral con 4.000 edificacións e 100 empresas da cadea Mar Industria. Darlle seguridade xurídica e administrativa, pero tamén protexer o medio natural ou ordear os usos do solo son soamente algúns dos trámites que regula Galicia a través da Lei do Litoral e no foro que se acaba de constituir, máximo órgano de consulta e participación para garantir o equilibrio entre o desenvolvemento económico e a protección da costa galega. Na costa, na do Vicedo, vai estar o principal centro de produción de semente de bivalvos de Galicia. Del sairán as crías para repoboar os bancos marisqueiros de toda a comunidade. Estas son as sementes de ameixa que axudarán a repoboar os bancos marisqueiros. A Xunta destina case 23 millóns á recuperación dos bancos afectados polos temporais. Volver a plantar, por eso son estas sementes, conseguir que canto antes se recuperen todos esos bancos en todas as zonas de Galicia onde foron dañadas e que volvan a supoñer riqueza para a xente que as apaña, para a xente que as comercializa. Estas instalacións do Vicedo teñen capacidade para criar cada ano máis de 3 millóns de unidades de ameixas e outras especies. Que a pesca e o marisqueo siga sendo unha das nosas fontes de riqueza e de orgullo. Non se entendería a Galicia sin o seu marisco, unha das cousas que máis nos recoñece fora. O criadoiro vai compaxinar a produción de semente coa investigación mariña, co obxectivo de conseguir un sector marisqueiro máis competitivo. Os prezos seguen subindo, pero o certo é que cada vez menos. A inflación moderouse 2 décimas en abril, queda no 3,2%. Os prezos seguen por riba do 3%, malia as medidas do goberno para contelos, os combustibles son os que están tirando máis alza dese IPC. E modérase o prezo da electricidade, que mesmo baixou, está máis barata que hai un ano. Precisamente, o custo enerxético en Europa polo conflito de Irán se refería hoxe a presidenta da Comisión Europea. A Unión cifrao en 27.000 millóns de euros nos case 2 meses que levamos de guerra. Son 500 millóns de euros ao día. The consequences of this conflict may echo for months or even tendency. A guerra de Irán planea sobre o Foro Atocha Vínculo Atlántico que hoxe se celebra en Lisboa. Alí se reúnen líderes políticos e expertos internacionais para debater sobre o futuro de Europa e do mundo. Había especial interese en escoitar o exministro de Asuntos Exteriores de Israel, Brais. Está a rematar agora a 12ª edición do Foro La Toja, a cuarta que se celebra en Lisboa, centrada nas mudanzas xeopolíticas dos últimos anos. Entre outros, o exministro de Exteriores israelí Shlomo Ben-Ami acaba de lamentar a belixerancia de Israel e Estados Unidos e de criticar ao trumpismo por desestabilizar o mundo. Polo xeral, houbo consenso contra as políticas arancelarias proteccionistas, a prol da transición ecolóxica, do acordo co Mercosur e da diplomacia. Tamén se pediu maior integración europea nos mercados de capitais e unha política exterior de defensa comuns. Houbo debates acendidos, por exemplo, o expresidente do goberno español, Mariano Rajoy, defendeu un maior achegamento entre socios democráticos tradicionais, algo que criticou o exministro de Exteriores luso, Augusto Santos Silva, lembrando as ameazas de Washington contra Groenlandia ou a súa actuación en Oriente Medio. Os Estados Unidos e o Reino Unido tentan recompoñer a súa relación que non pasa polo mellor momento por mor da guerra en Irán. Na súa visita ao país norteamericano, o rei Carlos de Inglaterra defendeu tamén a OTAN ante un Trump que se desfixo en eloxios ao monarca Rosa. Dous discursos, dous estilos. Carlos III apostou pola diplomacia e as alianzas históricas, mentras que Trump utilizou a cea para lanzar unha mensaxe dura sobre Irán. O monarca evitou aliñarse, pero respondeu con elegancia e humor británico. Regaloulle unha acampada mariña real co nome de Trump e dixo que se os necesitaban só debían facela soar. Tamén replicou ao presidente lembrando que sen o Reino Unido en Estados Unidos falarían francés tras o comentario de Trump de que Europa, sen eles, falaría alemán. Todos estallaron en gargalladas. Unha cea que tras as recentes tensións entre ambos países demostrou un achegamento moi real. Bruxelas vai investigar a tecnolóxica Meta por non impedir que os menores de 13 anos accedan a Instagram ou a Facebook. María.
Sí, a Comisión Europea considera que na práctica calquera menor de 13 anos pode abrir unha conta en Facebook ou en Instagram simplemente falseando a súa data de nacemento. Bruselas indica que os sistemas de verificación de idade non son suficientes e non impiden ese acceso. Ademais, critica que Meta non está a cumprir nin coas súas propias normas e que os mecanismos para denunciar as contas de menores son pouco útiles e moi complexos. Segundo a Comisión, ata o 12% dos menores de 13 anos xa accede a estas redes sociais e a compañía non está tendo en conta os riscos que isto supón para os máis pequenos. De confirmarse estas prácticas, Meta podería enfrontarse a sancións millonarias por incumprir a normativa europea. Comprar por internet converteuse nun hábito totalmente normal, pero a que idade empezamos a operar en liña? As plataformas de produtos usados son a porta para que moitos mozos entren nesa actividade mesmo sendo aínda menores de idade. Pois con 14 ou 15 despois do Covid vendendo cousas do trasteiro que non quería para nada, pero axudaronme meus pais. Aos 14, aos 15 ou aos 16 anos, a esas idades moitos mozos empezan a facer compravendas pola internet. Baixo certas condicións é legal, pero hai que ter en conta varias regras. Unha fundamental: mentres sexan menores, os responsables dos actos son os pais. Un centro comercial na Palma da Man, o 79% dos mozos entre 16 e 24 anos fai compras en liña. Moitos empezan coa roupa usada, aínda sendo menores. Comecei sobre os 15 anos, revendendo algunha roupa que compraba en Vigo. Con 19 anos, por gañar un pouco máis de diñeiro de roupa que non utilizaba. Con 16 e hasta hace pouco tamén he vendido alguna cosa. Non só os 15 ou así. 15, 16. As plataformas de compra-venda exixen ser maior de idade para poder abrir unha conta. En teoría, os menores só poden operar baixo supervisión dun adulto. Seguro non me parece, por iso tamén falei cos meus pais para que me axudasen, porque sí que é certo que quedar con xente de 40 anos, por exemplo, para venderlles calquera cousa, pois non. En 2015 o Código Civil deulles aos menores capacidade para contratar emprego só en aspectos da vida corrente propios da súa idade. O que hai que ter en conta sempre é que a responsabilidade civil, é dicir, o daño monetario que ese menor cause, é sempre asumido polos pais ou tutores legales deses menores. Con todo, os que máis compran en liña son os maiores de idade, claro, entre os 25 e os 55 anos. Dende hoxe xa se pode pedir cita para recibir atención telefónica á hora de facer a declaración da renda. A Axencia Tributaria vai activar ese servizo a partir do 6 de maio co plan Le Llamamos. O ano pasado, máis de 1.200.000 contribuintes usaron ese sistema para facer a declaración sen acudir a unha oficina. Quen prefira atención presencial vai ter que agardar ata o 29 de maio para solicitar cita e ser atendido. A policía investiga as circunstancias da morte dun mozo de 18 anos o que rescataron do río Gafos en Pontevedra. Tiña golpes por todo o corpo e agora tratan de aclarar se son por unha malleira ou porque se golpeou cando caeu ao río. Demetrio, salvemos máis datos. De momento están todas as liñas de investigación abertas. Esta mesma mañá xentes de Paisano vixiaron, inspeccionaron toda esta zona onde se produciron os feitos onte a última hora da tarde na busca de probas que puderan axudar no avance desa investigación. Será determinante a autopsia que se lle practica ao mozo para saber cales foron as causas da súa morte. Foi localizado aquí ás 9:10 da noite, cando ele había un menor que foi trasladado hasta as dependencias da policía para ser interrogado, pero de momento non hai ningunha persoa detida e moi pendentes da investigación para saber que é o que lle pasou a este rapaz. Unha pelexa entre un grupo de mozos no paseo fluvial do Gafos semella a orixe desta traxedia. A policía está investigando absolutamente todo, é dicir, dende fai falta ter desde a autopsia para saber exactamente cal é a causa da morte, pero, polo tanto, vamos a deixar traballar. Unha das incógnitas é se a vítima caeu á auga a consecuencia dun golpe ou de xeito accidental. El chico lo encontraron enganchado allí con la cabeza boca abajo en el agua. Cuando lo quitaron, pues ya poco pudieron hacer por él. Había mucha policía, estaba la ambulancia y se estaban llevando al chico. Foi ao carón desta ponte onde se recuperou o corpo do mozo de tan só 18 anos. Trasladarono de urxencia ao hospital de Montecelo, pero faleceu pouco despois. Algúns veciños aseguran que a contorna do Gafos entre as rúas Rosalía de Castro e Ponte Nova
é escenario habitual de Botellón e de Liortas. Fan al San Quintín, que tiren as botellas e todo o que haxan. Todo queda por aquí, e o que non queda por aquí vai ao río. E depois os gritos, peleas, a 12 da noite. Un mozo menor de idade prestou declaración nas últimas horas en comisaría. Ata o momento non hai detidos. Tamén está por aclarar a morte da muller que apareceu ferida inconsciente nunha rúa de Portonovo, Iria. Pois sí, a autopsia terá que esclarecer a orixe das feridas que presentaba esta muller de 54 anos que apareceu semi-inconsciente á altura deste paso de peóns e que morreu horas despois no Pac de Baltar. Segundo nos apuntan os veciños, a vítima vivía no edificio que está xusto en riba da zona na que apareceu, polo que especulan que puido ter caído dende algunha fiestra, en circunstancias que, como lles dicimos, aínda están por esclarecer. O gandeiro de Cerceda, acusado de tentar matar a tiros o seu socio, tomou a palabra no que é o último día de xuízo para deixar claro que non o quería matar. En ningún momento tuve intención de acabar a suerte. Eso nunca tuve intenciones. Eu era para tener un susto enorme. Solo pido outra oportunidade para demostrar que non foi esa miña. A Fiscalía pedía para él unha pena de 9 anos de prisión por un delito de tentativa de homicidio, pero unha vez concluída a proba reduciuna a 5 anos de cárcere, tendo en conta que o investigado indemnizou a vítima cos 10.000 euros como solicitaba como responsabilidade civil. É o momento en que o mozo de Lugo acusado dunha agresión sexual chega aos xulgados da cidade para declarar. Está acusado de violar unha rapaza de 18 anos. Acabamos de saber que quedou en liberdade, Noelia. Si o presunto agresor insistiu na súa inocencia durante a súa declaración, dixo que as relacións foran consentidas, unha versión moi diferente á da vítima, que tamén declaraba hoxe neste xulgado e que mantivo a súa acusación. Dixo que a violara no seu coche e que logo lle contara ás amigas e que foran ao hospital. Ao parecer, a vítima tiña varias contusións e o centro hospitalario foi o que activou o protocolo correspondente a estes casos. Vítima e agresor coñeceranse esa noite durante unha festa nun establecemento hostaleiro, o mesmo onde detiveron o presunto agresor un día despois. A policía localizou en Alacante o cadáver dun home enterrado baixo unha lousa de formigón. O suceso abre mil incógnitas, porque se trata dun empresario que fora unha testemuña clave no xuízo doutro crime non resolto, o da viúva do expresidente da Caixa de Aforros do Mediterráneo. Un gran dispositivo policial sorprendeu este martes a veciñanza da pequena localidade alacantina de Bacarot. Empezaron a venir policía y luego ya la investigación. La científica entraba y salía todo el rato. Ya empezaron ahí a hacer ruido, taladrando y todo. A intervención policial que se prolongou boa parte da xornada incluiu a apertura dunha especie de pozo cego no interior dunha vivenda. Aí é onde apareceu un cadáver que todo parece indicar que é o de Jesús Tavira, un empresario desaparecido desde o 18 de marzo. O home que alugara esta casa hai uns meses traballaba para él. Luego, según fueron sacando cosas, según se fue alargando el tiempo, el señor sí que se empezó a poner mucho más nervioso, se empezó a sentar, se empezó a tirar por el suelo. Porque a mí cuando me dijeron, pero si es que hay un muerto, digo, ¿pero dónde? ¿Quién iba a decir eso? A policía detivo o matrimonio que vivía na casa e a unha terceira persoa como responsables da morte de Tavira. E isto va a pasar a la historia. Pasará, entre outras cousas, porque o falecido fora unha testemuña clave noutro crime que tivo unha gran repercusión mediática e que aínda segue por resolver. O de María del Carmen Martínez, viúva do expresidente da Caixa de Aforros do Mediterráneo, asasinada en decembro de 2016. Miren a Fochanca, así quedou a única vía de acceso a 4 aldeas do concello lucense de Quiroga. Está completamente afundida. Ese derrubamento produciuse despois de varios días de intensas chuvias polas treboadas. A prioridade nestes momentos é abrir unha zona pola que se poida pasar con seguridade. Andrea.
Sí, efectivamente, é precisamente niso no que estiveron traballando ao longo de toda esta xornada os operarios do Concello, botando grava neste treito afectado da estrada que xa está aberto de novo a circulación de xeito temporal ata que poida arranxarse. Esta estrada, unha estrada de montaña, sobe dende a Nacional 120 ata as parroquias de Vilarmel e de Cereixido, que dende onte estiveron completamente incomunicadas. Aínda así, como vos contamos, non é seguro circular por esta zona, xa que debido ás intensas treboadas hai máis desprendementos, iso sí, de menor magnitude ao longo de todo este traxecto. Mari Carmen, veciña de Parada Piñol, a aldea máis cercana ao Socavón, gravou o domingo as riadas que provocou a tormenta. Non é o sitio do derrubamento, pero dá unha idea da situación que o desencadeou. Baixaban pedras, paus, baixaba, bueno, aquilo parecían fervenzas. As cunetas están todas atrancadas e claro, cando pasa esta auga, pois evidentemente, pois como as cunetas non filtran auga, pois derrumban a carretera, está todo cheo de pedras, de pau. 4 son as aldeas afectadas, ademais de Parada Piñol, Rugando, Cereixido e Vilarmel, unha vintena de veciños que empregan esta estrada como única vía de comunicación. Se hai que baixar ao médico ou hai que ir facer a compra, non hai por onde. O Concello fixo un amaño provisional para que os veciños non estean incomunicados, pero pídelle axuda á Xunta para afrontar un arranxo integral que ascendería, calculou o alcalde, a uns 300.000 euros. Van a vir aquí a ver estes daños, entre todas as administracións temos que arreglarlo da mellor maneira, porque o Concello non ten recursos para arranxar estes desastres que acaban de pasar estes días. Advirten que este non é o único punto problemático. Ao longo duns 12 kilómetros de estrada hai outros treitos sinalizados polo risco de derrubamento. E un kamikaze puido provocar un accidente con 4 vehículos implicados na A8 en Ribadeo. O que vimos cando chegamos, que era un choque frontal, dos vehículos volcados e completamente desfeitos, o que é todo frontal dos dos vehículos. É o momento en que retiran os coches implicados no accidente e limpan o asfalto para reabrir a autovía tras 5 horas pechada. O choque foi brutal, 2 dos coches colidían frontalmente. A escarcelación foi complicada porque os vehículos sí que o habitáculo non estaba deformado, pero sí que o resto do vehículo estaba totalmente destrozado. Un condutor estaba inconsciente e o que ía nun coche de alugueiro e investigan se circulaba en sentido contrario. Foi o que vimos cando chegamos, que era un choque frontal dos vehículos volcados. No sinistro tamén se viron implicados outros 2 coches. Un recibiu o impacto do motor que saiu despedido e o outro picou as rodas cos restos que había na calzada. Hai 3 feridos, un deles grave. Outro accidente deixou danos importantes e unha muller ferida en Gondomar. Segundo os primeiros datos, un dos coches implicados estaba adiantando cando bateu contra outro vehículo que saía dunha intersección, dun cruce. Tralo o primeiro impacto chocou contra un poste da luz que se lleveu en riba. E en Rianxo están fartos dos danos que provocan os xabaríns. Denuncian os destrozos que fan nas leiras e tamén os accidentes que provocan. Son animais nocturnos e nos seus paseos poden percorrer ata uns 15 kilómetros. Esta manda de xabarís sorprendía os condutores e peóns en Rianxo. Hainos por todo, os xabaríns estamos invadidos. Están a libre albedrío. É frecuente a súa presenza no centro da vila e o carón do Porto. A veciñanza teme que poidan provocar algún incidente. Aquí xa levamos 2 anos con eles aquí, así aquí. E non se fai deles. Entran por aquí, foronse aquí adentro a horta, tuvemos que cerrar, tuvemos que reforzar todo o alambre, que me levantan todo. Isto non se pode facer nada, non? Tras os destrozos ocasionados nas colleitas, José optou por cerrar a súa horta, pero sabe que os animais andan preto. Onte viunos nas leiras veciñas. Onte que viñeron a desforzar, e tan pronto empezou a desforzar, saltaron des aí como se fora que sei unha selva isto. Había grandes e algúns pequenos no medio tamén. Había de todo mezclado. Por onde escaparon? Por aquí abaixo, por aí, e depois ao marchar os rapaz, xa viñeron para aquí outra vez. A poboación de xabarís en Galicia anda polos 82.000 exemplares segundo datos da Consellería de Medio Ambiente. Ahora mismo o que se está planteando é facer batidas por dispersión,
para alexar un pouco os animais, trasladalos destas zonas de cultivo ou zonas cerca da cidade hacia zonas de monte. Agora que comenzan a plantar o millo, os agricultores temen que os animais acaben coas colleitas. Vigo segue gañando accesibilidade para salvar as súas costas. O Concello amplía o plan de ramplas e ascensores e anuncia un novo tramo que non estaba inicialmente previsto. A cidade das costas xa non cansa tanto. En Vigo funcionan agora mesmo 4 escaleiras mecánicas, 7 ramplas e 9 ascensores públicos. Unindo varios tramos, permiten salvar desniveis de 20, 35 ou case 50 metros, como este que imos percorrer. Agora mesmo na miña situación de mamá con carrito, sí que as utilizamos moitísimo e axudan moito nunha cidade como Vigo que todos son costas. Porque Vigo é así. E cando un van cumprindo anos, pois agradecese. Segundo o Concello de Vigo, ano pasado fixeronse 10 millóns de viaxes nas ramplas, ascensores e escaleiras. Iso son 27.000 persoas ao día. Hoxe algunha máis, porque hai moitos turistas en Vigo. Vigo as necesita. Hai moita gente maior, mucha inclinación en las calles. Para alguén que traballa nunha cidade como Vigo, que significa ter todos estes sistemas de escaleiras, ramplas e ascensores? Home, facilita bastante o acceso ás viviendas que quedan así un pouco como están en obras aí arriba, sobre todo, pois facilítanos bastante o traballo porque aparcamos e repartimos todo máis cómodamente. A ruta vaise completar con estas ramplas que están agora en construción e que este verán chegarán ata o pé do Castro. Son as últimas en obras, pero haberá máis, verdade? Sí, porque neste momento estamos xa facendo prácticamente 2 kilómetros máis de rampas en toda a zona da Gran Vía. En Vigo as rampas xa non hai quen as pare. Falábamosles hai tan só un momento de 4 aldeas de Quiroga illadas tras as tormentas. Non foron as únicas que padeceron as consecuencias das fortes chuvias. A tarde de onte tamén estivo chea de incidencias na península do Morrazo. Ata 30 litros de chuvia por metro cadrado acumulados en 2 horas caeron na tarde deste martes nalgúnas zonas da comarca pontevedresa do Morrazo. A forte treboada deixou varias incidencias nos concellos de Cangas e Bueu, onde a chuvia anegou as zonas baixas e entrou nalgúns establecementos. Empezó a caer agua con granizo, con truenos, con rayos, fue la mundial. Es decir, nosotros aquí llevamos 17 años, nunca me entró agua por debajo de la puerta y tuve que estar achicando agua. Era sobre todo por el viento, no llegó el agua hasta aquí arriba. Bueno, comercios desta zona creo que xa están todos acondicionados con barreiras, temos unha trampilla que fai que non entre, claro, isto xa é de fai moitos anos, entón é algo que temos presente sempre. Outro dos edificios afectados foi o pabillón deportivo do Colexio da Parroquia Canguesa de San Roque de Darbo. Preto do outro centro educativo, neste caso na parroquia de Coiro, unha tubaxe da rede de saneamento rebentou e provocou o afundimento da estrada. Empezou a chover tan forte que era un ruido pero espantoso. Entón saímos a abrir a porta da miña clase e eran como caldeiros. Ata que se repare a tuaxe, a zona afectada permanecerá valada para evitar accidentes. O BNG pide adiantar a prevención fronte aos incendios. Os nacionalistas instan a Xunta a ter listas as franxas de protección antes de que veña o verán. A medida afectaría aos núcleos de menos de 10.000 habitantes. E temos unha pregunta moi concreta que facerlle a Rueda e é se vai cumplir a súa palabra de que vai a executar as franxas de protección de todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Queremos saber se esas franxas van a estar en condicións porque queremos lembrar que o prazo acaba o 31 de maio. Os veciños de Santiago e os turistas que estaban hoxe na Praza do Obradoiro puideron levar para a casa amorodos de balde. É unha iniciativa dos produtores de Huelva apoiada aquí en Galicia por Unións Agrarias. Co reparto desa froita queren defender a produción nacional fronte aos amorodos que veñen de fora e que din que non teñen as mesmas garantías na produción. En Moaña, o estado do deterioro do cemiterio de Tirán mantén os veciños en alerta. Eles temen que un corremento de terra derrube parte dos nichos e acaben no mar. Sacar as cenizas e arreglar un pouco isto, porque cada vez isto xa miran aquí as grietas que hai e a inclinación que isto hasta que cae abaixo. Entón, despois, se non se sacan as cenizas, van a estar as cenizas por aquí, por o chan e por todo. Ese temor foi a máis nos últimos meses despois dos temporais. Os veciños din que cando a marea está alta se senten no chan do cemiterio. Mercedes.
Si a preocupación dos veciños polo estado deste cemiterio da parroquia de Tirán en Moaña vai en aumento. As fendas son visibles na estrutura e a inclinación destes ceniceiros próximos ao Noiro fai pensar aos veciños unha posible cesión do terreo hacia o mar. E así a perda dos restos dos seus seres queridos. Os temporais do pasado inverno agravaron unha situación que xa viñan denunciando con anterioridade. Os veciños están indignados e piden unha solución antes de que sexa demasiado tarde. Vigo consolídase como porto con mellores infraestructuras para turismo de cruceiros. Despois dunha tripla escala hai unha semana que achegou máis de 7.500 turistas, hoxe chega un mega cruceiro máis. É unha auténtica cidade flotante procedente da Coruña con máis de 6.000 pasaxeiros. O secretario xeral dos socialistas galegos volve pedir máis implicación por parte da Xunta para poder levar adiante o proxecto do Museo da Romanización de Lugo. Está previsto que ocupe o actual cuartel de San Fernando e o custo das obras sería de 12 millóns de euros. Unha infraestructura absolutamente vital para a nosa cidade. Por certo, non solamente para a nosa cidade, para Galicia e, se me apuran, para todo o noroeste peninsular. Un centro onde vamos a poder conservar, onde vamos a poder divulgar, en definitiva, onde vamos a poder sacar moito rédito de todo o que hai nesta cidade e na súa bisbarra, non? Queden con esta cara porque en poucos días verémola protagonizando a nova campaña publicitaria de Inditex, un xoguetón cachorro de Cavalier King que se chama Mini, é de Vigo. Non é a primeira vez que Inditex elixe un can galego para algunhas das súas campañas publicitarias. Isto de Zara cos cans empeza a parecerse xa un idilio e é que a firma galega estalle collendo gusto a isto de incluir mascotas nas súas campañas publicitarias para roupa infantil. E sempre atopa o que necesita sen sair da terra. Xa hai un mes coñecíamos a Jagger, o gran danés de Culleredo que posou para unha campaña de Zara Kids para o mercado asiático. A protagonista é agora Mini. A cadela viguesa era exactamente o que buscaban en Inditex. Buscaban un Cavalier King Charles, co cal contactaron comigo para ver si queríamos entrar na criba, para ver se algunha das miñas caderas se adaptaba. E foi amor a primeira vista. Tan pronto miraron a Mini, non había a menor duda. Decidíronse por ela e a verdade é que saliu todo moi ben. Mini, Mía e Nala son as tres xeracións de familia canina que creou Óscar hai 4 anos. Mía e Nala xa traballaron detrás dos obxectivos nunha ocasión cun influencer. Agora o protagonismo foi para Mini, quen compartiu sesión fotográfica cun bebé da súa mesma idade. Houve unha cousa que me gustou moito e foi que nun momento dado da sesión a nena empezábase a por un pouco nerviosa e de inmediato pararon, ¿no? Dixeron, aquí se para todo, ata que a nena descanse. Respecto aos animais absolutamente o mesmo, un trato exquisito. Un 29 de abril como hoxe deixounos Alfred Hitchcock, o autor de algunhas das imaxes máis icónicas do cine, coñecidas mesmo por aqueles que non viron as súas películas. Dáballe información ao espectador que non tiñan os protagonistas. Usaba a cámara como os ollos dun mirón, non disimulaba a súa obsesión polas actrices louras. Atopaba unha excusa para aparecer nas películas e creou tendencia no deseño dos títulos de crédito. O mestre do suspense segue máis vivo ca nunca. Dende a India chegan insólitas imaxes. Un home desenterrou o cadáver da súa irmá para leválo ao banco e retirar os cartos que tiña. Segundo explicou, non nos coitaban cando lles explicaba que estaba morta e dicíanlle que tiña que ir a titular da conta. Falamos agora do tempo. Se onte a provincia máis afectada por eses episodios trebuentos foi a de Pontevedra, que, como ven, hoxe tamén está en aviso. Desta hora, as nubes descargan con intensidade en moitas zonas da provincia de Ourense, tamén na metade sur de Lugo. Como ven, áreas das tres provincias da Coruña, de Lugo e de Pontevedra en aviso. Algún chubasco pode caer na da Coruña, pero nada que ver co resto de Galicia, e con temperaturas que están en evidente descenso, notable na metade sur. Como ven, como moito valores alrededor dos 20 graus. Como sempre, despois da información deportiva, contámoslo todo. Reparen, neste exemplar de foca chegou o martes ao Aquarium Finisterrae da Coruña grazas a un intercambio de animais co oceanográfico de Valencia. Esta chegada permite rexuvenecer o grupo de focas do Acuario Coruñés.
O Premio Princesa de Asturias das Artes 2026 foi anunciado esta mañá en Oviedo. Acuerda conceder el Premio Princesa de Asturias de las Artes 2026 a la cantante y escritora estadounidense Patti Smith. A cantante, compositora, artista visual e escritora recibirá os seus 79 anos tras 5 décadas de carreira ese galardón en outubro. Nos despedímonos coa música da coñecida como madriña do punk. Ata mañá. Telephone, love is an angel disguised as lust. Here in our bed.